A banca e Coren veñen de asinar un novo convenio que reforza a súa colaboración e permite facilitar o acceso ao crédito aos preto de 3.200 socios desta cooperativa. Este acordo renova a proposta que mantén a entidade financiera co sector primario galego. O convenio permite aos cooperativistas acceder a condicións melloradas na contratación de produtos como pólizas de crédito, préstamos, anticipos, subvencións e impostos, leasing, mobiliario, liñas de comercio, comercio exterior confirmen avais ou liñas de desconto. Unha oferta que se inclúe na unidade a Banca Agro, que agrupa un catálogo específico, xestores si especializados e respostas adaptadas ás necesidades do sector. Precisamente o acento deste texto asinado hoxe recae no financiamento para a posta en marcha de novos proxectos e a mellora competitiva dos actuais. Ofrecense produtos propios e convenios oficiais con organismos autonómicos e estatais. Outro punto relevante do convenio da resposta ás necesidades de circulante das explotacións, grazas a unha póliza de crédito especialmente deseñada para atender tensións de tesourería. Grazas a este texto, os socios de Coren optarán as ventaxas que ofrece o programa Cero Comisións, que permite deixar de pagar polo mantenmento das contas e tarxetas, pero tamén polas transferencias, ingresos de cheques ou outros servizos habituais. A entidade tamén porá a disposición de todos os cooperativistas, xestores especializados en financiación o sector agrogandeiro e tamén en materia de seguros.